Eu creo que é un factor determinante na normalización e normativización do idioma, non? Levamos 25 anos como os que ten de asistencia a TVG, non? E eu agora, claro, agora empezas a ser un pouco máis vello, empezas a tropezar con xente que naceu xa coa TVG, que naceu coa dobraxe en galego e que xa non se imagina outra realidade, non? E máis, unha cosa que nos sorprende moito como actores e actrices de dobraxe, que ao mellor un actor ou unha actriz de imaxe ou de teatro, bueno, é normal que te recoñezan, ou máis ou menos normal, vai no chollo, non? Pero non así un actor ou unha actriz de dobraxe, pero ao fin de contas traballamos en covas e non nos ve a xente, non? Sen embargo, aparece moita xente polos estudios de dobraxe que sabe os nosos nomes, que sabe a quen dobramos, a veces saben máis de nós mesmos que a nós mesmos. Eu sempre digo que a dobraxe é un dos bancos de probas máis importantes que hai pro idioma, porque de repente atopas a calquera persoa de calquera parte do mundo desenvolvendo calquera actividade falando en galego. Quer dicir que eu non, de momento non se vai dar o caso de que haxa un astronauta que teña necesidade de falar en galego no seu medio, na NASA, non? É que todos os científicos da NASA falen en galego. Seguramente axentes da CIA haxa algún, mesmo que fale galego, non? Ou do FBI, pero é un banco de probas porque exixe o galego en todos os ámbitos da vida, mesmo en ámbitos que aquí non é o normal, non? Entón, claro que é un banco de probas moi importante e é moi importante ver normalizado na cultura audiovisual o idioma. Porque, por exemplo, outra razón, porque ves a estamentos ou a determinados sectores sociais que nunca falan en galego, falar nas películas, abogados, xuíces, militares, todos eses sectores que son máis reacios a empregar o galego a cotío, nas películas empregano, non? Entón, claro que eu creo que é fundamental. Es como actor e director de dobraxe, son o primeiro que me dou conta da traizón que supón dobrar as películas. Porque eu amo sobre todo o cine. Bueno, amo sobre todo a interpretación. E levo 25 anos vendo os mellores. Vendo os mellores varias veces. É dicir, cada vez que facemos unha película partímola en takes e iso supón velos varias veces. Vexos moitas veces, examinos, analizos, estudos. Entón, cada vez que eu non sei chegar a onde les deron chegado, doume co cilicio nas costas, non? Sinto moito, pero hai que facelo, non? Porque que é mellor, dobraxe ou lexendaxe? Bueno, se a lexendaxe é o 40% da información total dunha película, mentre estás lendo o que pon abaixo, non estás atendéndolle a todos os outros recursos que se empregan no cine, a linguaxe de planos, a linguaxe musical. Entón, que é mellor? Para que sociedade ou a xente que nos ve ou que ve eses produtos en televisión realmente coñece tan profundamente o idioma como para que a lexendaxe non sexa máis que un apoio? Ou necesita lelo todo? Tanto rachar as vestiduras co tema da dobraxe, ninguén protesta porque se cambia o formato para a televisión, porque unha película a recortes o 30%, non? Para a súa emisión en televisión. Ninguén protesta porque aos 3 minutos de empezar unha película lle metan un corte de publicidade de 10 minutos. Ninguén protesta porque en pleno no da trama da película lle metas un descanso dun cuarto de hora. Ninguén protesta porque os títulos de crédito desaparecen permanentemente nas televisións, que é a falta de respeto meirande que hai ao cine e a xente que traballa detrás dunha película ou dunha serie de televisión. Non, a dobraxe. Habería que estudar por que razón hai tanta xente que racha as vestiduras con ese tema da dobraxe. Eu creo que fundamentalmente porque queren que desapareza o cine dobrado, porque pensan que así a xente vai ver máis cine en español. Non sei. Non o sei. Eu creo. Nos medios de comunicación, eu penso que mesmo ainda hoxe en día non está de todo claro. Non está de todo claro que o idioma que se fala é o galego. Que cousas tan básicas, é que este país ten problemas graves e moi básicos, non? É dicir, que é falar ben galego? Que é falar ben inglés? Non? Falar ben un idioma é que teñas unha fonética perfecta e que teñas unha boa prosodia. Logo, os cambios normativos son o de menos, porque eso xa ven no papel, que máis xa dá... Bueno, que máis non, pero é mellor dicir termite no canto de térmite ou digas non é unha termite. Non. Non, o básico é o básico, e o básico é ter unha boa prosodia, unha boa fonética. E logo, Falar de acordo coas normas que haxa e buscar un rexistro apropiado. E aquí parece que pasou ao revés. Non se buscaban, mesmo hoxe en día, no audiovisual en xeral, non se busca prioritariamente xente galegofalante para cada un destes oficios, sino que se busca xente que teña certa soltura en cada un deses oficios, independentemente de que falen ben galego ou non. Falar ben galego, insisto, fonéticamente, telo acentiño galego, non? O galego de seu. Non, búscanse como se unha cousa estivese separada da outra. Pódese ser bo actor galego se non sabes falar ben galego? Creo que non. A menos que queiras facer de estranxeiro nas películas e nas series galegas, pero se non, non. Porque ningunha outra parte do mundo é así, porque vai ser aquí distinto, non? Estivemos inventando entre todos, e tamén os comunicadores, os locutores e presentadores, e a xente da TVG, estivemos inventando un galego nos medios de comunicación, non? E non sempre o fixemos ben, porque non tiñamos autorreferentes, porque non sabíamos máis, por 50.000 razóns, non? Esta xente, ademais, son xente que ten unha carreira, seguramente hai moitas cousas, moitos aspectos profesionais que dominen moi ben e que non haxa cartos que os paguen, non? Porque teñen moitos anos de experiencia ás costas. Tamén é certo que non é doado despois de tantos anos cambiar. Porque cando empezaches, imagino meu, non? Que cando empezaches neste oficio fixéchelo mellor. Eu creo na honradez da xente, basicamente. E creo que o fixeron, que o fixemos todos o mellor que puidemos. Equivocadamente ou non, pero que fixemos o mellor que puidemos. Entón fuches aprendendo e fuches collendo exemplos que ao mellor non eran os máis idóneos naquel momento e desaprender un camiño andado. Falando dos rexistros, estamos buscando un galego estandarizado, digamos, non? Ese rexistro, non sei chamarlle culto, porque eu teñolle un pouco de medo a ese termo, non? Pero estándar, o estándar do galego. Vai ser un proceso longo e moi difícil. Pero eu creo naquelo que dicía un teórico, Tubau, que dicía que o idioma hai que collelo da xente que fala, puílo, é dicir, quitarlle os lixos que teña e devolverlle o máis parecido a como cho deixaron, non? E eu creo que ese é o traballo que temos nós por diante. Limpar os lixos e devolvelo tal e como nos lo ensinaron a nós, non? E unha das cousas que eu ás veces teño discutido cos lingüistas, decía: non sería interesante se ti estás intentando marcar, pois iso, un estándar de galego nas películas, meter as variantes dialectais nas propias películas para que se vexa? Hai que ter moito cuidado con isto tamén, non? Que de repente o pailán non fale con gea de seseo. Digo isto porque isto fixos hai anos nalgúnha dobraxe. E antes diso eu creo que no Big Man, o maravilloso mundo de Big Man, que un día entrei nunha sala de dobraxe e vexo a un troglodita falando con gea de seseo. Eu son dunha zona onde non hai gea de seseo, non ten nada que ver. Pois xa nos somos pelos todos de punta, non? Digo: pero se a geada é mayoritaria en Galicia, que estamos facendo, non? Que barbaridade iso, claro, se non hai sensibilidade, que llas facer, non? Pero tendo cuidado con como se utilizan os rexistros e tal, pero por que non? Por que non empregar as variantes dialectais e mesmo intentar traballar con distintos rexistros nas películas? Enriquecería esas películas. Tivemos varias pexas importantes, non? Unha, non había referentes. Non había dobraxe, nin había audiovisual en galego antes da televisión galega, non? Non había traductores especializados en dobraxe, non había axustadores, que son os que intentan que as frases midan o mismo que no original. Non había, por suposto, nin actores nin actrices, non había directores, non. Estaba todo iso por crear. Outro problema, quen nos ensinou a noso oficio? Profesionais de Madrid e de Barcelona. Entón, coa mellor das vontades, pero ensinaron o oficio tal e como eles o sabían facer. Entón, falábamos todos cunha especie de castrapo, de castelán con palabras galegas ás veces, e por suposto sin fonética e sen acento galego, non? E iso botamos así 7 anos, 6, 7 anos, ata que empezaron a chegar os primeiros informes lingüísticos. E empezamos a decatarnos todos de que teñen razón, claro, así non é como se fala, non? É que é un pouco extenso contestar a iso. Vamos a ver. Conseguir un bo actor ou unha boa actriz de dobraxe é un proceso lento e a longo prazo. O que sabemos agora foron 25 anos de experiencia. Hai un problema, especialmente dende hai 3 anos, xa empezou co bipartito e logo eu creo que se agudizou con este goberno. De súpeto, non se sabe por qué nin por que non, cortouse o número de horas de dobraxe ao 50% dende hai 3 anos. Na crise na que estamos hoxe en día, que se fala de despido libre, ninguén ten máis despido libre que un actor ou unha actriz. Vas traballar, acabaches a xornada, bueno, se traballas nunha serie de televisión, ao mellor non, porque tes un contrato temporal, pero en dobraxe, acabas a xornada e acabouse o contrato. Fálase de conxelación de salarios. Nos levamos case 10 anos co salario conxelado. Perdemos máis dun 50% de poder adquisitivo. Hoxe en día non sabemos cantas horas vai dobrar a final de ano a Televisión Galega. Nin se sabe por que razón corta o 50% o número de horas dobradas a final de ano. Non sabemos nada. Sabemos que en xuño estáse cortando o traballo. Entón, por un lado iso, que non hai un volumen de traballo para manter a un grupo amplo de xente. Por outro lado, que como non ten saídas profesionais, tampouco se fan cursos de dobraxe, e os cursos de dobraxe que se fan son de mala calidade, normalmente son en moitos casos o máis parecido a unha estafa. Porque se imparte por xente, impártenos xente que, bueno, non son do mellor do oficio, cobrando moitos cartos e sen ter ademais despois a opción de ter un estudio de dobraxe o que poidas mandar esa xente para que se empece a desbravar, digamos, non? Entón, iso entre outras cousas, daría para moito falar. Por que se repiten as voces? Por iso, porque é moi difícil conseguir un bo actor e actriz de dobraxe, é moi difícil conseguir un bo actor e actriz de dobraxe que teña un galego ao xeito, e ademais porque o volumen de horas de traballo é moi pequeno, entón non dá nin sequera para os que hai. É certo, repítense moito as voces, pero somos os que somos. Nesa xuntanza de Ordes a que ti te refires, creo que repetín algo que repito sempre. Eu non son un actor galego, eu son un galego actor. E digo isto de corazón, en serio. Algún día, a cousa que máis me gusta no mundo é ser actor. Pero mellor algún día perdo a condición de actor. A de galego non a vou perder na vida, mesmo que non me gustase ser galego, que non é o caso, non. Pero mesmo que non me gustase, esa condición non a vou perder nunca. E eu creo que se todos os sectores da sociedade tivesen isto claro, outro galo cantaría. Se os políticos fosen galego políticos, se os empresarios fosen galego empresarios, non? Outro galo cantaría. E eu creo que no audiovisual, o audiovisual pecou moito disto. O audiovisual, queríase facer audiovisual en Galicia, pero por facer audiovisual galego, non, por facer audiovisual, que está ben. Pero eu creo que na mentalidade de moita, sobre todo do cinema, na mentalidade de moitos produtores, directores, mesmo eu creo que de actores e de actrices, estaba a formar parte do sistema audiovisual español. Está ben, pero entón as subvencións que sexan do Ministerio de Cultura, non da Consellería de Cultura ou non da Televisión Galega. Non? E sobre todo como filosofía de vida, non? Formar parte dun sistema audiovisual ao que tampouco é que lle vaia moi ben, non sei o que camiño leva eso. Ao final, lévanse gastado moitos millóns de euros nunha actividade avencellada ao cinema e non se ve o camiño demasiado aberto por ningún lado, non? Eu diría que o problema fundamental é cando a dobraxe ven de fora. É dicir, cando, perdón, cando a locución dos spots ven de fora. Aquí faise moita publicidade, é moita publicidade institucional pagada con cartos de todos os galegos e galegas da Xunta de Galicia, feita en Madrid, por xente que o único que sabe de galego é que naceu en Pontevedra ou en Vigo, pero non deu un chío de galego na súa vida. Bueno, ahora non sei, que escoitei hoxe a mediodía algo na televisión que era un noné, además nos rímonos moito do noné, había un noné clarísimo, por unha compañeira de dobraxe de Madrid, que é unha gran actriz de dobraxe, en castelán. Entón, non sei por que se contratan, nin por que as empresas de publicidade contratan ou as empresas de publicidade, os publicistas, por que contratan esa dobraxe en Madrid, nin por que dende a Xunta de Galicia ou dende a propia televisión non se supervisan eses traballos de publicidade e se mandan repetir. Non o sei. Non, porque xa había cousas que estaban, por exemplo, o feito de dobrar un número determinado de películas ao galego ao cabo do ano, leva anos nos papéis. Termaron diso, pero nunca se levou a bo porto esa iniciativa, non? É porque, non sei, a mí moitas veces dá má sensación de que é como cando os barcos cargan para babor ou para estribor, non? Hai veces que ideolóxicamente determinados sectores fan que vaya tanto barco para un lado que despois para leválo para outro é moi complicado. E volvemos ao de antes. Aquí parece que non somos políticos galegos políticos, senón políticos galegos, non? Parece que aquí a xente, pois iso, quere medrar para irse para Madrid, non sei, ou algo así. Entón, cando non hai esa filosofía, cando hai unha cidade da cultura, é dicir, hai unha cousa moi grande, pero non se sabe que lle queres meter dentro, non se sabe a onde quere ir ese barco, non. Eu son pesimista. A ver, dentro da dereita galega, os que falaban mellor galego, os seus correligionarios, chamábanlles os da pucha. Hai que explicar algo máis. E tiñan un galego, tiñan e teñen, que como galego falado é o mellor. Ou non? Non é? É que creo que o explica todo. Home, eu creo que estupendo, non? Estupendo, entre outras cousas, porque seguramente tamén a xente do común percibiría como un feito normal. Hai moita xente que está un pouco acomplexada co tema de, non sei, ao mellor a xente máis maior, non? Co tema dos idiomas, da dificultade para entender outros idiomas. Todo é no que un se pon. Como dicía o que andaba escarabellando nos mocos, non? Todo é no que un se pon, non? E efectivamente, se tes esa posibilidade, é abrir unha fiestra máis, non? Independentemente da calidade despois das propias televisións e radios portuguesas ou francesas ou de onde veña. Tamén teñen o seu. No fondo parece que cando se fala dese achegamento é todo un discurso valeiro, non? Pero logo nos feitos, porque cales son as noticias? Hoxe me parece que viña na prensa ou non sei se o escoitei na TVG esta mañá ou onte, non me fagades moito caso, falando do incremento do IVE. Cando escoitas falar dos portugueses é porque pasan a fronteira, porque mesmo subindo o IVE tamén en Portugal, sigue resultando máis barato mercar en España. Eses son as noticias que se dan, non? Pero non hai outro fluir. Non o hai, alo menos nos medios de comunicación. Eu creo que despois entre a xente sí que o hai, non? Porque andas por aquí por Compostela e fartaste de ver xente portuguesa e vas a Portugal e ás veces botas en falta que haxa máis lisboetas en Lisboa, non? Porque vas andando polo centro e parece que non hai máis que xente de aquí, non? Isto digo de broma, evidentemente, pero que eu creo que realmente debemos estar moito máis achegados do que se nos fai ver, non? Creo que a realidade é que é outra. A compañeira dos meus días e das miñas noites descubriu non hai máis de 5 anos Lisboa, non? Fomos alá pasar pois eso, unha semana ou semana e pico. Sentiuse tan na casa que me dicía os próximos 20 anos, bueno, amén de que Lisboa é absolutamente maravillosa, non? Pero fora diso estaba tan a gusto do ambiente da cidade e de que era tan doado comunicarse que dixo: "Bueno, os próximos 20 anos vimos de vacacións a Lisboa, eh?" Entón, efectivamente, eu vou a Portugal porque detrás dos idiomas hai outra cousa, e son as estruturas profundas do idioma, non? A maneira de pensar, a maneira de construir a ideoloxía, porque tamén é outro termo que eu creo que está un pouco lixado, non? Ideoloxía, en estricto senso, é o conxunto de ideas, non? Hoxe en día, cando falas de ideoloxía, parece que estás falando únicamente do pensamento político, non? Iso é unha parte do conxunto de ideas, das cousas que tes na cabeciña, non? E iso estructuras, cal é a maneira de estructurar ou de construir o discurso ideolóxico, xa que logo? O idioma. Entón, As conexións son moi directas. Un castelán construe dunha maneira completamente distinta o seu discurso, nin mellor nin peor, distinta a como construe un galego. Eu creo que por medio ambiente, polo entorno, por todo, non? Eles son dunhas chairas interminables onde ves o horizonte. Aquí, se és do medio da montaña luguesa, vas polo medio de congostras, de silveiras, atopas un veciño ou un descoñecido e todo aquel tempo que necesitas para no medio de Castela ves un tipo a 3 km andando, non? Entre que o ves a chega a ti, deuche tempo a facer unha composición de lugar. Esta idea non é miña. En Galiza non, no medio de Lugo, dunha desas aldeas da montaña luguesa, detrás dunha silveira salche un tipo ou unha tipa e necesitas eses 3 km para saber con quen estás falando. Entón, eso construílo co idioma, non? E dis, e logo, ainda fai bon día hoxe, fai. Ao mellor leva presa, non? E con todo ese discurso vas construindo, vas vendo como pensa outra persoa, como construe. E eu creo que como construción estamos moito máis próximos como construción do discurso e como profundidade ideolóxica neste senso estamos moito máis cerca, evidentemente, de Portugal ca de Salamanca, sen ter nada en contra de Salamanca nin de Connecticut, pero é o que é.